Demóstrao, espetou César. Como? Preguntamos Inma e máis eu á vez. Ti, dixo César serio sinalándome. Rita, non? Demóstrao. Demostra que fas o que dis. Non é tan fácil. Tratei de explicarlle que podía aparecer en calquera lado e incluso nin sabía como volver no caso de que conseguise marchar. Ti verás. Ou me demostras que estás dicindo a verdade ou chamo a policía, ameazou César. A Inma borrouselle o sorriso e a mirada íaselle do teléfono a César e de César a min. Tomeino en serio. Ben, intentareino. Teño que ir á habitación, dixen. O que precises, convidou César. Fun á habitación e ao ver a cama sen colcha decateime de que non tiña roupa e de que daría igual se tivese a puntería de rematar no chipirón de novo, pero non tanto se acababa en calquera outro sitio de aqueles nos que non tiña un roupeiro cheo de roupa esperando por min. Non terás algo de roupa, tampouco que me gustase moito a experiencia de despertar espida diante de extraños, pedín. De muller non, pero igual hai algo que che sirva no armario, dixo César sinalando o roupeiro. César e Inma observábame desde a porta da habitación. Abrín a porta do roupeiro e collín unha camisa e un pantalón calquera, sen prestar demasiada atención. Ao final xa vivira a experiencia de estar dentro dun traxe máis grande que a min. Era un pecado poñerlle grapas a unha camisa tan fina ou cortar as perneiras dun pantalón tan elegante, así que me apañei como puiden. Botei man tamén dun dos cintos que había no colgador de cintos, que tamén me quedaba grande, pero que algo agarraba. Creo que está facendo tempo, dixolle Inma a César polo baixo. Deixa ver, como se xa certo imos flipar, respondiulle César medio rindo. Mais, esta é a noite máis rara da miña vida. Se esta tipa desaparece da cama diante dos meus ollos, vou precisar axuda psiquiátrica. Avísocho, bromeou Inma. Deiteime e tratei de dormir, costoume. Sabía que me estaban mirando e tardei en conseguir que non me importase. Concentreime, igual non demasiado. Quería volver ao hostal, se podía ser, antes de coñecer a Froilán, xusto cando chamaba á porta. Pero de novo soñei. Flotaba na auga transparente da baira, rodeada de silencio. Unha pequena corrente abaneábame con suavidade. O sol que encía a humidade da roupa. No ceo azul non había nubes, tratei de poñerme dereita para ver o que me rodeaba. Non facía pé, entroume o pánico. Volvín facer o morto para collerazos, vía a parede do acantilado. Dei a volta e vin que a baira derivaba dun río que corría a modo para a dereita. Nadei cara a unha das beiras, a vexetación era verde e espesa, escoitábase un rebuldir de paxaros e insectos entre as polas e unha sensación de paz. Cas forzas que xuntei saín da auga e arrolei pola erva só para ter a sensación de seguridade que dá a terra firme. Camiñei entre a espesura, a roupa secara, o sol estaba baixando e comezaba a facer frío. No horizonte non había sinais de civilización. Sentei do cansanzo, un golpe forte. Desculpa, non quería despertarte, dixo César. Pero comprende que me poña nerviosa topar unha extraña na miña cama. Non é que che sente mal a miña roupa, pero prefiro que me pidan permiso primeiro, tanto para o da cama como para o da roupa. Funcionou? Preguntei case afirmando porque César non levaba a mesma roupa e a colcha era outra. O que? Preguntou un César distante. Como que o que? O de viaxar no tempo, e Inma? Dixen case sen respirar. E ao mesmo tempo que o dicía, pensei que se fósemos algo previsores, antes de demostrarlle que podía viaxar no tempo debera deixarlle unha proba da miña presencia previa. Notábaseme a falta de experiencia. Quen é Inma? Preguntou. Debería ser unha empregada túa, dixen. Ah, e isto que é? Unha maneira nova de negociar o contrato? Está ben, é original. Soltou César con sorna. Aínda non puxeches a fábrica na cidade, non si? Preguntei. Fábrica? Non dou sacado adiante o taller, vou ter unha fábrica, dixo Rosmando. Fixeime nel, era máis novo, tiña a mesma clase pero vestía con descoido. Non me fai moita gracia que me enrugues o único traxe que teño, dixo con frialdade.